plato. Este dispositivo para o tiro ao plato, o ferreto e o cravo foron as novidades presentadas este ano en Xotramo. Con esas pezas planas, son as pezas planas de madeira ou de metal, e teñen que intentar derribar a peza do contrario. É un xogo de habilidade, como moitos dos que temos aquí, así de puntería e de habilidade. Na festa dos xogos tradicionais podemos atopar desde enredos artesanais como estes ata pezas para montar os bolos. Gústame moito traballar no torno, e depois vendoas, e regalo algún amigo e por aí, é o que me dedico. Fago por pasar o tempo, non é por negocio. Por fin aquí nesta zona están recuperando moitos destes xogos perdidos. A asociación leva recuperados máis de 120 xogos populares que se practicaron noutras épocas. Os xogos son unha parte importante da nosa cultura, como é a lingua, como son outras peculiaridades. Xa sabedes que cada parte do Estado español tiñan os xogos. Aquí, por exemplo, estamos vendo unha demostración dos vascos, que eles sí que os conservan mellor que os conservamos nosotros. A finalidade é recuperalos e a darlos a expandirlos, ou sea, que as novas xeracións os coñezan e que os platiquen para que non se esquezan. De cara a apoiar a súa difusión, a Fundación TIC recompilou nun vídeo o centenar de xogos tradicionais que Xotramo devolveu o século XXI. E invitarvos a todos a que entredes no noso blog, xotramo.blogspot.com. A fita foi entregada, entre outros, ao director do Museo Pedagóxico de Galicia. Sirve incluso para pasarlle aos profesores que os poden, diríamos, darlle aplicación nas súas aulas. A próxima cita con Xotramo será o 3 de xuño de 2012.